de coordinación de actuacións entre administracións, fundamentalmente Xunta e Estado, pero especialmente Corpos e Forzas de Seguridade do Estado, co ánimo de velar por la tranquilidade e por la pureza, entre aspas, da o transporte de produtos vitícolas, especialmente das uvas, ¿no? O que queremos é que determinada uva producida en determinado lugar veña certificada de acordo coa súa denominación de orixe. Iso non quere dicir que haxa uvas que producen outras comunidades autónomas e que sean transportadas, que sean vendidas, porque a uva non sea un producto absolutamente legal, ¿no? O que queremos é diferenciar o que é unha venta de unha uva que procede de outra comunidade autónoma para que se dedica pues, a consumo familiar ou a fabricación de un viño familiar tamén, do que é impedir que ese viño se introduza nos circuitos das de alguna denominación de orixe das que temos en Galicia. Por lo tanto, instamos, pedimos ás Forzas e Corpos de Seguridade do Estado, con colaboración tamén da Policía Autonómica, que fagan controles exhaustivos, que sean selectivos e que de alguma maneira se demostre que todo as uvas producidas en territorio de denominación de orixe son de esa denominación de orixe, non de outras, e que ao mesmo tempo pois, se poda garantir que eses produtos non interfiran no mercado da denominación de orixe.